Seguimos con máis xornadas porque a Xunta organizou hoxe en Teo a xornada titulada A Educación non formal en programas de mobilidade e voluntariado. A reunión foi inaugurada pola conselleira de Traballo, Beatriz Mato. A Consellería de Traballo e Benestar incrementará en 2015 o orzamento destinado a programas de educación non formal con 2,5 millóns de euros dos que se beneficiarán 4.000 mozos galegos. Palabras de Beatriz Mato na inauguración da xornada A Educación non formal en programas de mobilidade e voluntariado. Un curso que, dixo a conselleira, serve para que cada vez máis a sociedade sexa consciente da importancia da educación non formal para o futuro da nosa comunidade. Creo que é moi importante desenvolver xornadas como estas para tentar conseguir o que creo que é necesario antes de que todos nós, os que estamos aquí, os técnicos da mocidade, de xuventude dos distintos concellos, fagamos o noso traballo. É necesario que a xente aprecie o noso traballo, é necesario que a sociedade no seu conxunto estea sensibilizada co bo que ten todo o que ten que ver ca educación non formal, co bo que ten para os nosos mozos e mozas e, sobre todo, co bo que ten para o futuro da nosa comunidade. É por iso que a Consellería de Traballo continuará a reforzar este tipo de propostas. Un exemplo, explicou Beatriz Mato, é o incremento do 55% no programa de mobilidade transnacional Galeuropa, o que se destinará 1 millón de euros para beneficiar a 700 rapaces. Agora, neste proxecto, vamos a poñer en marcha no ano 2015 un incremento de unha iniciativa que xa é coñecida por todos vós, por os técnicos da mocidade, que se chama Galeuropa, na que xa sabedes que damos a oportunidade de que os mozos e mozas vayan a traballar en empresas no estranxeiro. Creemos firmemente que esa é unha experiencia boa tamén e por iso este ano incrementamos un 55% a partida presupuestaria destinada a este programa que é Galeuropa. Galicia é así a primeira comunidade autónoma que participa neste programa de mobilidade transnacional. Ademais, a titular de Benestar anunciou a posta en marcha do novo programa Deseñando o teu futuro. De alguna maneira vai a permitir que ao rededor de mozos entre 15 e 18 anos, é dicir, estudiantes a esa idade, teñan a oportunidade de coñecer a realidade laboral, a realidade profesional daquela profesión que eles creen que poden desenvolver no futuro ou que esperan poder desenvolver no futuro. É dicir, tentamos achegar dende unha temprana edade, dende os 15 anos ata os 18 anos, a estes mozos que queren ser ou dentistas ou que queren ser, calquera outra profesión, a que teñan a oportunidade de estar 2 semanas nun centro de esa profesión que eles queren para efectivamente ratificarse en que esa é a elección que eles queren desenvolver. De cara a 2015, a Xunta seguirá a reforzar outros 3 programas de educación non formal. As axudas de Iniciativa Xove, que contará con 550.000 euros de orzamento, o programa de voluntariado xuvenil, que terá 500.000 euros, e Xuventude Crea, o que se destinarán 100.000 euros.